O alumnado de cuarto vainos dramatizar unha obra de teatro que leva por título Polvoreta Arlequina, da autora Rosalía Morlán. E rematarán a actuación cantándonos unha canción. Con este conto aprenderemos que valorando a diversidade seremos capaces de crear entornos inclusivos, onde todas as persoas teñan a oportunidade de sentirse respetadas e valoradas. Con esta actitude fomentaremos a empatía, melloraremos a comunicación, fortaleceremos as relacións humanas e conseguiremos un futuro máis solidario e xusto. Como xa sabedes, este libro escribiuse coa intención de colaborar coa Asociación AUPA Deza de Silleda, unha asociación que ten como obxectivo axudar ás familias e aos nenos con necesidades educativas especiais. Ao final do festival, as familias que queiran colaborar coa asociación poden mercar o libro na entrada do colexio. Ao escenario, cuarto. A bolboreta Arlequina vive na illa de Ons. Arlequina e as súas compañeiras son un tipo de bolboretas que viven na illa de Ons, na illa de Sálvora e nas illas Cíes. As bolboretas arlequín están en perigo de extinción, o que significa que poden chegar a desaparecer. A causa desta situación son os pesticidas que usamos os seres humanos para matar as malas herbas e os insectos. Estes pesticidas tamén matan as bolboretas. Os incendios e a contaminación tamén afectan a vida destes animaliños. As bolboretas arlequín viven moi a gusto na illa de Ons, porque alí están protexidas. Cando achega a primavera, enchen de cor a illa. Arlequina está moi triste, pasa o día pousada na pola dunha árbore. A pola é o seu refuxio. Mira, mira, así pasa todo o que é aburrida e soñadora. Soñadora e alelá. Non sexades chismosas. Arlequina ten medo. Medo? Medo a que? Pois medo a voar. Que parvada, unha bolboreta que ten medo a voar. Iso non ten sentido. Nunca vi nada igual. Arlequina ve as outras bolboretas voar e soña con poder voar como elas. Como me gustaría voar como o resto das bolboretas. Encantaríame voar lonxe, moi alto. Pero eu non son como o resto das bolboretas, nunca serei capaz de voar. Un día, o caracol foi falar con Arlequina. Por que non voas? Non podo, non sei, teño medo. Tes que intentar voar. Amigo caracol, gustaríame moito voar alto e lonxe. Soño todas as noites que vou voando ata o faro e que vexo o mar. Pois tes que intentalo, non te rindas. Unha libélula tamén foi falar con Arlequina e o caracol. Arlequina, todos temos medo a algo. Eu téñolle medo ás lóstregas e aos tronos. Eu téñolle medo ao vento. Cando o vento sopra forte, eu agocho ata que pare de zoar. Ves, os tres témoslle medo a algo, podemos axudarnos a non ter medo. Veña, ánimo, Arlequina, voa, eu voarei contigo. Eu esperareite aquí, se te cansas e queres parar de voar. Xuntos, a libélula e o caracol berraron moi alto e moi forte. Voa, Arlequina, voa, non teñas medo, voa preto de nós. A Arlequina empezou a voar e a facer letras no aire. Debuxou a letra S no aire. Logo, debuxou a letra O. E despois debuxou a letra E. Arlequina voou facendo letras. Chegou ao faro e viu o mar. Volveu onde os seus amigos, que contenta e feliz estaba. Todos xuntos poden conseguir calquera cousa. Os amigos da Arlequina axudáronlle a voar. O caracol, a libélula e a bolboreta Nara axudáronlle a Arlequina a confiar en si mesma. Arlequina perdeulle o medo a voar. E que ben debuxa as letras cando voa. É unha artista! Vedes, sabía que o conseguiría. Arlequina sente que todos a queren e a valoran. Séntese única. Desde entón, Arlequina voa un pouco cada día e debuxa palabras cerca do faro e sobre as ondas do mar. Os animais da illa acércanse a ler as fermosas palabras que escribe Arlequina no ceo. Arlequina escribe palabras fermosas como esforzo, integración, esperanza, igualdade, aceptación, amor, Desde entón, cando as ondas saltan enfadadas nas noites de verán e de inverno, no faro soa unha fermosa canción. Voa alto, bolboreta, mostra as túas bonitas as. Xa nunca máis teñas medo, nunca deixes de soñar. Voa alto, bolboreta, mostra as túas bonitas as. Xa. Primavera.